Os concellos das Rías Baixas visibilizan o seu rexeitamento á violencia machista neste 25 de novembro. Todos os municipios da nosa contorna organizaron hoxe actos con motivo deste Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Dentro duns minutos, aquí nas Novas, faremos un repaso por algúns deses puntos que marcaron este 25N na nosa contorna. Que tal, saúdos? O cadro a derradeira lección do mestre de Castelao esporase no 2026 en Pontevedra. Unha delegación da Deputación de Pontevedra encabezada polo presidente Luís López pechou a cesión temporal da peza co Centro de Galicia de Bos Aires na visita que están a realizar á capital da Arxentina. Dende o goberno provincial celebran ter acadado este acordo. O Partido Socialista de Pontevedra demanda á Xunta que execute con urxencia unha reforma integral do Colexio da Xunqueira 1 para evitar os asolagamentos. Tamén exixen que leve adiante un plan de prevención destas inundacións no patio, o pabillón e o comedor deste centro escolar, como as rexistradas hai uns días polas intensas chuvias. O Pleno de Ribeira aprobou a prórroga forzosa do contrato do Servizo de Axuda no Fogar por un período de 9 meses. O obxectivo é garantir a cobertura total do servizo ata que se resolva o procedemento para a nova licitación no que está a traballar o Concello. Javi Maneiro abandona Heredeiros da Cruz. A nova, dende logo, colleu por sorpresa os seguidores da banda Barbanzá. O vocalista decidiu poñer fin á súa etapa no grupo. A formación anunciou que cancela as actuacións previstas no Inverfest e no Expo Rock e que suspende todas as negociacións en marcha pro ano 2026. E a 8ª edición do Trail de Lousame vaise celebrar o 28 de decembro. Este ano a novidade é que a carreira formará parte do Circuito Galicia Trail Running Series da Federación Galega de Atletismo. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Pois imos con ese repaso aos distintos actos deste 25N. O Concello de Pontevedra conmemorou o Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra a Muller, ampliando a instalación artística que recorda as víctimas. Hoxe instaláronse 4 placas máis no conxunto situado no solo da Rúa Rosalía de Castro, xusto diante da Audiencia Provincial de Pontevedra. Son pezas en memoria das 4 víctimas que a violencia machista deixou na provincia neste 2025. Xa son 36 as placas que salpican a beira rúa diante da Audiencia Provincial de Pontevedra. En cada unha delas hai unhas letras e un número. As iniciais son o nome e apelidos das vítimas que a violencia machista vai deixando na provincia dende o 2003. As cifras, a idade que tiñan cando foron asasinadas. E desde logo a loita continúa. As mulleres teñen que saber que non están soas, que teñen a moitísima a gran parte da sociedade apoiando as súas reivindicacións, porque hai que dedicar máis diñeiro non a proteger as mulleres que queiran independizarse ou que queiran abandonar esta situación de posible asesinato por parte do machismo imperante. Co gallo do 25 de novembro, o Concello de Pontevedra instalou 4 círculos máis, un por cada víctima de 2025. Desde el Partido Popular estamos, como no, unidos y todos tenemos que luchar contra esta lacra social y lacra social y en este caso, como bien dijo el alcalde, todos los grupos políticos apoyamos hoy este día. Estas novas placas recordan a MCP de 49 anos, a veciña de Moraña que apareceu calcinada nun vehículo en Campo Lameiro xunto a súa exparella, RRG de 78 anos de Cerde do Cotobade e Guede de 61 anos, a Vila García asasinada presuntamente a mans do seu fillo e a traballadora do SAF asasinada por un usuario do servizo TDYG de 48 anos. O que hai que facer son políticas destinadas a erradicar a violencia machista e iso son acordos políticos e legislación e son cartos que temos que poñer en riba da mesa todas as administracións. Non é violencia intrafamiliar, non é violencia doméstica, non é violencia de ningún outro tipo que non sexa violencia machista. Son mulleres asasinadas polo feito de ser mulleres a mans de homes e non existe
existe unha realidade na que as mulleres asesinen aos homes polo feito de ser homes. Por tanto, tamén hai que falar claro, hai que deixar as cousas claras e temos que ter claras todo o ano e non só este día. Nesta instalación artística hai 34 placas negras que recordan as mulleres asasinadas e 2 de cor branca en memoria das menores pontevedresas que foron vítimas da violencia vicaria. Na xornada de conmemoración do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller, a Deputación de Pontevedra reiterou o seu compromiso na loita contra esta lacra. Foi nun acto institucional encabezado pola vicepresidenta Luisa Sánchez. Ademais do seu discurso, tamén se deu lectura ao manifesto central. Desta volta correu a cargo da responsable de violencia de xénero da unidade da Policía adscrita en Pontevedra, María Jesús Pires. Nas súas intervencións, ambas as dúas fixeron un chamamento á sociedade para dar un paso adiante e non calar ante estas situacións. Un silencio, dixeron, que nos fai cómplices. Ademais, abogaron por realizar un traballo en todos os eidos para conseguir unha igualdade real e plena para facer fronte ao machismo. A violencia machista combátese, e combátese cando un amigo interpela a outro, cando un pai educa ao seu fillo no respecto, cando un rapaz aprende que os límites existen, cando un veciño decide non calar. A sociedade madura cando entende que a indiferencia non é neutralidade, senón complicidade. A violencia machista non é un problema privado nin doméstico, é un problema estructural, social e político. Hoxe, neste Día de Memoria e Acción, comprometémonos a loitar contra a violencia e a construir vidas que poidan ser vividas con liberdade. Cada agresor condenado e cada muller recuperada é unha vitoria conseguida. E co convencemento de que unindo os nosos esforzos podemos conseguir este reto, unha sociedade libre de violencia machistas. Quixera que estas palabras sirvan para facer xustiza. Un pequeno homenaxe a todas as vítimas que xa non están aquí, pero permanecen no noso recordo. As mulleres que estamos vivindo agora esta cruda realidade e as xeracións que veñen detrás, porque merécense unha vida libre de violencias. O Salón de Plenos de Vilagarcía acolleu un acto no que a música foi unha das grandes protagonistas e onde se amosou o rexeitamento unánime da cidade á violencia machista. Tamén se deu lectura a un manifesto contra o negacionismo en defensa da igualdade. Ademais, coincidindo cos 50 anos da fin do franquismo, a voceira do goberno local pediu á cidadanía que reflexione sobre a gran conquista de dereitos para as mulleres en democracia fronte aos tempos escuros da ditadura. A música interpretada por artistas de Vilagarcía enche o Salón de Plenos do Concello neste 25 de novembro. Foi no acto para conmemorar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, no que 2 membros do Consello Local da Muller deron lectura ao manifesto. Os concellos e deputacións galegas somos conscientes da urxencia de erradicar unha violencia que, polo feito de ser mulleres, continúa a ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso firme e irrenunciable para poñer fin á violencia contra as mulleres. Vilagarcía de Arousa manifesta a súa máis rotunda condena ante todas as formas de violencia contra as mulleres. Condenamos cada acto, a cada agresor e tamén a quen nega, minimiza ou xustifica a existencia desta violencia. O manifesto foi elaborado polo Consello Local da Muller e aprobado en pleno por unanimidade. O negacionismo contra as violencias machistas ocupou parte dese texto, unha problemática que tamén fixo referencia a concelleira de Igualdade e voceira do goberno local. Hai que seguir loitando, sobre todo contra esa onda negacionista que cada vez se está instalando máis no ideario colectivo, sobre todo na mocidade, polo tanto, cada vez máis importante celebrar este día. Ademais, coincidindo co 50 aniversario da fin da ditadura, Tania García tamén quixo convidar a reflexionar sobre o segundo plano que estaba relegada a muller durante o franquismo. Reivindicar, a poñer en valor e, sobre todo, a recordar o papel das mulleres durante o franquismo. Sabemos, por iso digo que é importante recordar, fai 50 anos as mulleres non tenemos capacidade para decidir sobre nós mesmas, non podíamos sacar un pasaporte, non podíamos abrir unha conta bancaria, sin o acordo, o apoio, neste caso, dos seus homes e os seus maridos. Ademais do acto institucional esta mañá no Concello, á tarde en Vilagarcía tivo lugar unha manifestación contra as violencias machistas convocada polo colectivo feminista O Soño de Lilith.
Noutro punto do Salnés, en Ribadumia, o epicentro deste día contra a violencia de xénero foi o colexio Julia Becerra Malvar. Uns 70 nenos e nenas de quinto e sexto de primaria debuxaron no patio do centro un gran 25N na compaña do alcalde e membros do CIM da Mancomunidade do Salnés. A lectura do manifesto tamén correu a cargo do alumnado. A rapazada do CPI, Julia Becerra Malvar, foi a gran protagonista deste Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller en Ribadumia. O alumnado de quinto e sexto de primaria, ataviado con luvas negras, debuxou no patio do colexio un mosaico cun gran 25N. O alcalde de Ribadumia, presente no acto canda outros membros do goberno local, saliente a importancia de trasladar estas reivindicacións á rapazada para construir un futuro en igualdade. Traballar dende a base é algo moi importante. Hoxe pois é un día que debemos de estar pois todos satisfeitos, primeiro do traballo que estamos a facer e segundo de colaborar co colexio, que aí onde están precisamente, como dicía antes, e volvo a repetir, onde está a raíz de crecimiento de búsqueda da igualdade. Por lo tanto, o futuro está nestes nenos e nenas. O alcalde, tamén presidente da Mancomunidade, reivindicou o traballo que se ven facendo dende o Concello, pero tamén dende o CIM do organismo comarcal ao longo de todo o ano. Tan importante este día como o resto dos días do ano, porque o Concello de Ribadumia e a Mancomunidade do Salnés, a través do CIM, o que tratamos é que todos os días do ano pois fagamos ese traballo en materia da igualdade para cando chegue o día de hoxe, pois que é o Día Internacional, pois tamén poidamos disfrutar del, non? Sobre todo das actividades que se fixeron ao longo do ano. As administracións creo que estamos obrigadas a que cada día traballemos máis en prol da igualdade. Varios nenos e nenas foron os encargados de darlle lectura ao manifesto, neste caso o texto elaborado polo CIM da Mancomunidade, do que forman parte, ademais do de Ribadumia, os concellos de Meis, Meaño, Cambados e Vilanova. E todos os concellos do Barbanza sumáronse á conmemoración deste 25N con distintas actividades. En Ribeira, por exemplo, os alumnos de primeiro da ESO construíron un muro contra a violencia, mentres que en Boiro elaboraron pezas musicais pola igualdade. Un ano máis, os mozos foron os principais protagonistas da conmemoración do 25 de novembro no Barbanza. En Ribeira, os alumnos de primeiro da ESO elaboraron cos seus propios lemas as pezas que compoñen este muro en contra da violencia. Todas estas pezas xuntas forman unha mensaxe moi clara. En Ribeira non hai lugar para a violencia de xénero e ímos seguir traballando para construir relacións máis xustas, máis igualitarias e máis libres. O acto de hoxe quere poñer o foco especialmente no alumnado, nas relacións máis novas, que son as que están a construirse a un presente diferente. E por iso, o primeiro bloque deste encontro está dedicado ao proxecto que prepararon as rapazas e rapaces de primeiro da ESO dos centros educativos de Ribeira, coas súas mans, coas súas ideas e coa súa creatividade. Busca axuda, nunca está soa. Denunciamos un mundo sen machismo. Este xa non é un show. Fabriquemos igualdade. Gañaremos a batalla só se loitamos. Os actos continuaron na Praza do Concello coa lectura do manifesto a cargo de representantes da corporación e diversas entidades sociais. E para concluir procederon a plantar unha oliveira en lembranza das vítimas da violencia machista. En Boiro, a música foi o eixo condutor duns actos nos que os estudantes de secundaria exhibiron as pezas musicais elaboradas nos obradoiros de creación pola igualdade. Gardouse tamén un minuto de silencio e procedeuse a apertura dunha exposición que repasa os fitos máis destacados no longo proceso de loita feminista na procura de igualdade de dereitos entre ambos os dous xéneros. O cadro a derradeira lección do mestre de Castelao esporase no 2026 no Museo de Pontevedra por primeira vez. Unha delegación da Deputación Pontevedresa, encabezada polo presidente Luís López, pechou o acordo para a cesión temporal da peza co Centro de Galicia de Bos Aires, na visita que están a realizar á capital da Arxentina. No acto participaron centos de galegos residentes no país como testemunhas do peche dun acordo que comezou a traballarse hai semanas durante a visita do presidente do director do centro a Pontevedra. Dende o Goberno Provincial celebran ter acadado este acordo que porá o broche de ouro á conmemoración do 75 aniversario do pasamento do galeguista que se está a celebrar neste 2025.
A Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego denuncia a desaparición dun retablo na capela de San Xoán da Ermida, na parroquia Rianxeira do Araño. Foron os veciños da zona os que alertaron da falta desta peza barroca realizada en madeira composta de 3 corpos coas figuras de San Francisco, San Xoán e San Roque. A Patrigal xa puxo os feitos en coñecemento da Dirección Xeral de Patrimonio, posto que supón unha gran perda patrimonial pola importancia do retablo no conxunto da capela, construída entre os séculos 16 e 18 e catalogada como ben protegido. Bueno, a volta da publicidade, entre outras cousas, falamos dese anuncio que collou por sorpresa, dende logo, a todos os fans de Heredeiros da Cruz, esa marcha do seu vocalista, de Javi Maneiro. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Partido Socialista de Pontevedra demanda á Xunta que execute con urxencia unha reforma integral do colexio da Xunqueira 1 para evitar os asolagamentos. Tamén exixen que leva adiante un plan de prevención destas inundacións no patio, o pabillón e o comedor deste centro escolar, como as rexistradas hai uns días polas intensas chuvias. Os socialistas insisten que estas intervencións son de carácter estrutural, polo que serían competencia do goberno galego e non do municipal, como defendeu o Partido Popular da cidade nunha visita que realizaron ás instalacións do colexio. De feito, reclaman ao PP Pontevedrés que apoie esta reclamación ante a Xunta. Os socialistas darán forma a estas demandas nunha moción que levarán ao vindeiro pleno da Corporación Municipal, na que instarán a Consellería de Educación a acordar coa comunidade educativa as obras necesarias para acabar cos recorrentes asolagamentos. Que se deixe o Partido Popular e que se deixe Rafa Domínguez de escapismo, de bulos e de mentiras, e que fagan o que teñen que facer como concelleiros do Partido Popular en Pontevedra, que é pedirlle á Xunta de Galicia, a Alfonso Rueda e ao Partido Popular que actúen con urxencia para resolver un problema gravísimo que hai no CEIP Xunqueira neste momento, que é que os nenos e nenas non poden utilizar o comedor escolar. Eso é o que teñen que facer. Somos pesimistas porque normalmente Rafa Domínguez e o Partido Popular, cando se trata de pedirlle cousas ao PP de Galicia e á Xunta, normalmente optan por camuflarse, por esconderse, por escaparse ou por mentir directamente, como están a facer neste caso. E agora estamos en Ribeira, ali o Grupo Municipal do BNG denuncia a vertedura rexistrada hai uns días no porto da localidade a consecuencia da saída de augas fecais a través dunha condución destinada só á evacuación de auga procedente do río que descende pola Rúa Rosalía de Castro. Dende a Formación Nacionalista sinálase que este episodio contaminante revela posibles conexións irregulares de augas residuais a canalizacións de pluviais, unha situación que, de confirmarse, suporía unha vulneración das normas ambientais e da salubridade pública. Ante esta situación, instan o goberno local a actuar con urxencia, adoptando as medidas para identificar a orixe do vertido e evitar que isto volva a repetirse. E o Pleno de Ribeira aprobou a pasada tarde a prórroga forzosa do contrato do Servizo de Axuda no Fogar por un período de 9 meses. O obxectivo é garantir a cobertura total do servizo ata que se resolva o procedemento para a nova licitación na que se está a traballar. A aprobación da prórroga forzosa do contrato do SAF, a actual empresa adxudicataria, permitirá seguir a prestar o servizo con normalidade mentres non se resolve o procedemento para a licitación do novo contrato xa en marcha. Atopámonos inmersos tamén no que é un novo proxecto de licitación para ampliar o que é a cuantía e tamén unha cuantía que vai máis alá dos 9,3 millóns por 4 anos, en este caso sale a licitación por 3 máis 1. A prórroga entrará en vigor o 1 de xaneiro de 2026 por un prazo máximo de 9 meses, polo que se trata dunha medida temporal ata que se resolva o novo contrato, o que xa se presentaron 4 ofertas. Señores concejales, el proceso de adjudicación del nuevo contrato está en marcha y se han presentado 4 empresas, lo que demuestra que hay interés y eso nos permitirá elegir la mejor opción para nuestros vecinos y vecinas. Es deseo en este gobierno que la adjudicación se pueda cerrar en breve. Señores concejales, esta prórroga es, por tanto, una medida, digamos, temporal, necesaria para asegurar que el SAF se mantenga
activo hasta que se resuelva el nuevo contrato. O acordo saiu adiante con 19 votos a favor, tanto dos grupos que conforman o goberno como da edil independente Tania Redondo e do BNG. A pesar do seu apoio para garantir este servizo esencial, os nacionalistas responsabilizan a Xunta da difícil situación que afrontan os concellos para o seu mantemento, unha afirmación que foi rebatida pola voceira popular. O servizo de axuda no fogar custa arredor de 22 euros hora. Pois ben, deses 22 euros hora, a Xunta única e exclusivamente financia 12. Por tanto, esa realidade económica que todos coñecemos ou deberíamos coñecer está facendo que as arcas dos concellos, especialmente daqueles que son máis pequenos, pois estea baleirándose cada vez máis. Teño que decirlle que a Xunta aporta 112 millóns de euros ao Servizo de Axuda no Fogar e é unha competencia exclusivamente municipal. Ben, usted dirá o que quere, pero pon un mensaxe e non é verdade. Está faltando a verdade. Pola súa banda, outro concelleiro non adscrito, Juan Luis Furones, optou pola abstención, ao igual que o voceiro do PSOE, que sempre defendeu a municipalización do servizo. Estamos a favor do que sería a municipalización deste servicio. Entendemos que é un servicio que se debe prestar e que votar en contra sería poñer paus nas rodas o que é o funcionamento normal do goberno, polo tanto nos vamos a abster. E saiban tamén que a Xunta acaba de autorizar a licitación do contrato de xestión do servizo de atención residencial para persoas maiores dependentes na residencia de Ribeira, de titularidade autonómica. O obxectivo é consolidar as 106 prazas públicas que hai neste centro. O contrato terá unha duración inicial de 2 anos, ata 2028, coa posibilidade de prorrogalo por períodos dun ano ata un máximo de 5. O orzamento base de licitación ascende a 5,6 millóns de euros, mentres que o valor estimado total, incluindo as posibles prórrogas, chega aos 16,2 millóns. Unha vez publicado o anuncio de licitación na plataforma de contratos públicos de Galicia e no Diario Oficial da Unión Europea, as empresas interesadas disporán dun prazo dun mes para presentar as súas ofertas. A sede da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira, situada na rúa Estatuto, acolle este mércores un taller gratuito sobre o manexo da incerteza. Trátase dunha actividade grupal dirixida a pacientes oncolóxicos para traballar o impacto emocional que supón o diagnóstico da enfermidade. Estará impartido pola psicóloga Patricia Baños, que abordará diferentes estrategias para afrontar esta situación dun xeito o máis optimista posible. A actividade márcase no programa de información, asesoramento e apoio emocional que ofrece a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en Ribeira para os pacientes e as súas familias. Agora un apuntamento deportivo. Lousame presenta a 8ª edición do seu trail. A cita terá lugar o domingo 28 de decembro. Como é costume, haberá 2 percorridos, un longo de 25 km e outro curto de 14. Como novidade desta edición, a carreira formará parte do Circuito Galicia Trail Running Series da Federación Galega de Atletismo. O Salón de Plenos do Concello foi o lugar escollido para a presentación do trail de Lousame. A cita, que chega este ano a súa 8ª edición, disputarase o domingo 28 de decembro. Como é habitual, haberá 2 distancias, unha longa de 25 km e outra curta de 14. O Trail de Lousame sempre apostou por fixar unha data que sempre é o último domingo do ano. Este ano toca en 28 de decembro e así o facemos. Vai a constar de 2 recorridos, un trail curto de uns 14 km con 540 de desnivel positivo máis negativo, un trail longo de 25 km con un desnivel de 1140 metros de desnivel positivo e igual de desnivel negativo. Como a principal novidade na presente edición é que a carreira estará incluída no Circuito Galicia Trail Running Series da Federación Galega de Atletismo. O Trail de Lousame, con 2 distancias oficiais, pasan a puntuar dentro do noso ranking galego. Por un lado, temos os trails do día 28 que puntúan para o ranking preclásic, tanto para son as categorías que van na selección galega por debaixo de sub-23, é dicir, sub-16, sub-18, sub-20,
e o trail longo puntuará para o ranking absoluto, no que se chama modalidade Classic, tanto para as divisións absolutas como para os Masters. O trail sumaránse tamén outras dúas citas importantes, como son o Peque Trail e a Andaina Belén de Cumes, que se celebrarán os días 13 e 14 de decembro, respectivamente. Unha oferta deportiva no seu conxunto moi destacada, que atrae a centos de persoas, o que permitirá dar a coñecer o municipio. Lousame aposta polo deporte, non só como unha forma de saúde, de cuidarse, sino tamén como do turismo, porque esta actividade vai mover a centos de persoas, este multievento, e co cal é unha aposta clara por, darlle forza a esta área que sempre xa se leva feito durante outros anos e desde este goberno queremos seguir dando continuidade. As inscricións para cada unha das probas xa están abertas a través de www.carreirasgalegas.com. E rematamos cunha nova musical, xa saben, os fans de Heredeiros da Cruz están asimilando aínda ese anuncio da marcha de Javi Maneiro da formación. O grupo de rock do Barbanza comunicaba oficialmente por sorpresa a través das súas redes sociais a decisión do vocalista de poñer fin á súa etapa na banda fundada no ano 92. No comunicado anuncian que o grupo cancela as actuacións previstas no Inverfest e no Expo Rock e suspende todas as negociacións en marcha pro ano 2026. Así mesmo, dende a formación agradecen o talento, a enerxía e a personalidade de Maneiro, do que din deixa unha pegada profunda na banda, nos escenarios e, por suposto, en cada unha das persoas que forman parte do proxecto, desexándolle o mellor nesta nova etapa que agora inicia. O adeus de Javi Maneiro deixa agora un futuro incerto pro grupo que, polo de agora, non pode dar máis información sobre o seu futuro, que din aínda está por definir. Pois deste xeito marchamos coa música de Heredeiros da Cruz. Lo esencial, invisible a los ojos, fue descubrirlo juntos, acelerar el paso, borrar nuestras huellas y lo que tenga que venir por delante los pies.